E sto parlando con il presidente, sì o no? Che non c'è molto tempo. Tens que responder, estamos molestando un presidente que lle vai ben. Sí. De maiorías. Que me alegro moito. Pero que no, Luis. Que non estamos falando. Moi ben. Paso, che... presidente, paso che con Roberto. Buenas noches, Roberto. Estás feito un escéptico, Roberto, Luis, ten razón. Un Goya sempre ten razón. Esto é así. Mira, a ti pasache... A ti pasache o mesmo que a mí me pasaba cas palabras aquelas, que non daba unha. Boas noites, Alberto, onde estás? Como non estás aquí con todos nós? Abre, pois porque hoxe é o teu día, tes o Goya, estamos encantados. E depois tamén Macafín, tres Goyas, catro Goyas para o cine galego. E Javier Gutiérrez, que estuvo a punto de conseguir outro audiovisual galego 100%. Nola boa, Luis, de verdad. Moitísimas gracias, moitísimas gracias. Boas noites, presidente. Que tal, Roberto? Unha aperta. Boas noites. Roberto Vilar, de Land Rover, ese programa que ten que durar moitos anos.